Todas as entidades que traballamos en materia de economía social en Galicia temos a sorte e a ventaxa de contar co apoio da Rede Eusumo. A Rede Eusumo, creada coa Xunta de Galicia, é un espacio para compartir, para aprender e, sobre todo, para ofrecer recursos de aprendizaxe, de formación, de consultoría que sirvan para apoiar a todas as iniciativas de economía social de Galicia. No momento no que nacen, pero tamén no momento no que necesitan medrar, no momento no que necesitan mellorar e consolidarse. Imos ver agora uns vídeos nos que vamos a poder coñecer algunhas das experiencias da Rede Eusumo.